que vendan España por 7 votos. Despois, unha lei de benestar animal tamén, que non beneficia nin os animales, nin os seus propietarios, que vai aumentar a burocracia e os gastos, multas desproporcionadas, inseguridades jurídicas nunha lei que non tuvo en conta nin a veterinarios, nin a criadores, nin a distintos colectivos.